Bos días, que opinas? Sobre a violencia de xénero. Os homes, non todos somos iguales, pero hai algún que, bueno... En vez de pensar as cousas e falalas como a xente civilizada, pois facemos o de sempre, andar a paus e a golpes. Hai moita xente que simplemente ten uns pensamentos que son neandertales e penso que moita xente debería estar na cárcel porque non se debe matar a unha persona por moita cousa mala que faga. Temos que erradicar entre todos, con a educación, desde moi pequenos. E axudando cando se observa algún feito deste xeito, pois temos que nunca estar quietos ante estas situacións que son intolerables. Bueno, eu tamén creo un pouco que dixo Rosalina na mesma liña e é fundamental que vos deades conta de que, bueno, é un problema na nosa sociedade moi grave, que están morrendo moitas mulleres e que, bueno, que deberíamos empezar a concienciarnos un pouco máis, porque creo que estamos un pouco dormidos ante este feito e denunciar, sí. E non só denunciar cando nos pasa, sino denunciar cando vemos algo que vemos. Eu opino que non se pode facer E por qué? que hai que tratar ben as mulleres e darlle As mulleres son moi tontas, agora deixanse matar todas, é que non teñen collóns as mulleres ou que? A ver, Valdario, É que non estás-me gravando a mí ou estás gravando a ela, a min? E logo non hai ninguna muller que teña un par de huevos para facerlle así a un home, joder. Claro. É que todas as mulleres se deixan matar. Que maten aos homes, joder. A ver, agora vou salir na televisión. Vou salir na televisión, miña nai mirando a tele pensando que eu estou carvaca e eu estou no bar. Esa é a vosa opinión, entón. Home, a miña opinión é de que maten menos, que maten algún home tamén. Non se bate a nadie. Bueno, pero é que as mulleres teñen que espabilar. Eu dou a opinión que non hai que matar a A nadie. min pareceme que as mulleres estánse volvendo moi cómodas. Moi cómodas. Na casiña, sin facer nada, é que me mato o marido cando veña. Porque me colleu jodendo con outro. É normal que te mate. Vai a falar que tes o diante de pernas. Ou carallo, as rapazas van ser grandes. Ou para eso están medrando. Van crecer ou... Estou dicindo a verdade. As mulleres fixéronse moi Valde, cómodas. a ver, fala algo. Non queren ir ao traballo, non queren lavar, non queren planchar, é que non queren facer nada. Me falar toda a noite con €1 aí. Non é gratis, ademais. A ver, Non se moiu, menos mal que non se moiu, porque vai vir a Guardia Civil e vai me levar presa. Bueno, Pero o que digo é verdade, joder, as mulleres teñen que espabilar un pouco máis. É que eu agora xa son bella, pero vos que ides crecendo. Vos atendes un mozo que vos bota a man, pois botades vos a man aos huevos, vos como non vos la volvo a botar. Matilde, non fales que isto hai que comer, hombre. Claro, é que hai que ser, non sei. Sempre falando das cousas de comer. No mundo collemos todos, pero collemos todos bien avenidos. E ti quitas a servilleta da cara, ti, mamalón. Mama hostia. Filma algo aí ao chaval disso. Claro. Panda. I got broads in Atlanta, just to lean the family. Credit cards in the scammers, hitting the licks in the van. Legacies, family, wait and see, look like a panda. Going out like a Montana, 100 killers on the helmets. Legacies, family, wait and see, family. Pockets full, Danny, selling ball, candy. Man on the macho like Randy, the chopper go out to for granted. This nigga bullet, you bandit. Hope the killers understand it. I got broads in Atlanta, twisted to lean the family. Credit cards and the scammers, hitting the licks in the van. Legacy, family, wait and see,